Como de tolo hai que estar nesta vida unha compañía privada a facer un espectáculo con 8 actores e actrices que ademais son músicos? Moi tolo hai que estar. Ten que ser un arrebato e que te mova unha paixón desmesurada para poñerte a facer isto. A verdade é que a nivel de produción é terrible, non? Manter isto e xa atreverse, porque o sistema teatral galego non está preparado para isto. Chegou un momento no que se produciu o típico bloqueo artístico. Unha historia persoal fixo que volveses ter, non sei se ilusión ou ideas para volver a escribir. Eu creo que igual a ilusión ven detrás das ideas, non? Eu creo que é normal, agora que pasou o tempo e que estou neste punto, non? No que superei esa crise, creo que é algo normal. Eu levaba, pois non sei cantos anos, non sei se 15 ou que sei, non? Escribindo, estreando continuamente, non? Con moitos proxectos, con unha compañía que pesa moito, non? No día a día. Foi tamén unha crise como de cansanzo, estou moi canso de estar turrando disto, frustraste, non consegues moitas veces os obxectivos e de repente, pois igual necesitaba este proxecto, non? Agora vexo super claro, necesitaba un proxecto que realmente me estimulase, que me empuxase, era algo que levaba anos aparcando, anos sen atreverme a facelo porque me parecía moi duro tamén a nivel persoal e a nivel dramatúrxico, porque realmente é moi difícil, non? Documentarte sobre este tema e tal. E a partir de aí como que todo xurde enerxía, recuperase, non? E as ganas, desde que estreí Reconversión xa escribindo 2 ou 3 obras máis, era como que todo vai fluindo máis, non? A seguinte crise, que non sei cando será, pero seguramente chegará outro momento que me canse, igual hai que pensar que isto é cíclico, non? E que é lógico e normal. Imos falar un poquinho do espectáculo, porque estamos aquí falando do divino e do humano, que tamén é fascinante, interésanos. O espectáculo fala moito disto que estábamos falando. De unha perspectiva persoal, dende o íntimo ata o histórico. Fala da reconversión industrial dos anos 80 aquí, que supuxo o despedimento de milleiros de persoas. O teu pai foi unha desas persoas. A raíz da súa historia, contas a historia un pouco máis grande. E ademais cunha charanga. A charanga, por que? Por varias razóns. Darlle lixeireza, darlle humor, darlle un toque festivo, non? Porque claro, a historia é tristísima, a historia é dura, non? E eu sempre tiven como a idea de montar unha obra con unha charanga, non? É algo que está sempre aí, paranoias que tengo, non? Dalle un toque rítmico, festivo, humorístico, que está moi ben para contrapesar logo a dureza da historia. E por outro lado tamén, esa música, creo que o meu pai, se pudiese ver a obra e entendela tal, gustaríalle moito propoñelo desde aí, porque ese é o extracto cultural e sociolóxico da miña familia e dos meus pais. A verbena, a festa, as cancións pachangueiras. Moitas veces relacionase a reconversión industrial co ambiente vigués máis urbano, Sinestro Total, Os Resentidos, esta cousa, non? O estaleiro de Asconmeira era xente do rural, eran mariñeiros ou xente que traballaba na terra, que se pasou ao sector industrial, non? Era un proletariado de unha procedencia rural moi clara e moi contento porque saiu ben, era moi difícil, era arriscado. A nos danos tamén moito ánimo nas funcións, é como moi bonito, moi divertido para nos facelo.